é só unha palabra nin unha aspiración, é un dereito que aínda debemos defender cada día. Vivimos nunha sociedade que avanza moito, pero na que as mulleres seguen sufrindo violencias e desigualdades polo feito de seren mulleres. Violencias que ás veces se manifestan de forma brutal e evidente, pero que outras veces se agochan en silencios, en medos, en desigualdades normalizadas ou en actitudes cotiás que durante demasiado tempo foron aceptadas. Nestes primeiros meses de 2026 xa tivemos que lamentar 12 novas mortes por violencia de xénero no país, incluindo o asesinato de 2 menores a mans dos seus pais. Continúanse rexistrando novas denuncias cada día. Detrás de cada cifra hai unha vida, unha historia, unha familia e unha sociedade que ten a responsabilidade de non mirar para outro lado. Por iso, a loita pola igualdade require tamén mirar de fronte aquilo que incomoda. Neste contexto nace a exposición Ollada Incómoda, que poderán visitar a partir do próximo lunes de 16 de marzo